Boa tarde. Moitas gracias por acompañarnos neste día tan gris. Non pasa nada, poñémonos a cor, poñemos alegría, non hai ningún problema. As persoas que conformamos a candidatura de En Marea ao Congreso e ao Senado somos quen de aportar moita alegría, a que nos dá a forza de ser a única candidatura galega elexida en primarias. Alegría que nos dá tamén a forza de representar un espazo ciudadanista que conta e pon as persoas e a ética sempre como primeiro referente. Como ven, leva demostrando Luis Villares nestes dous anos e medio como voceiro do primeiro grupo da oposición no Parlamento de Galicia. Son Peque González, candidata número 3 ao Congreso dos Diputados. Desde esta Pontevedra, a miña cidade, desde esta bandeira, desde este palco da música, reivindico a necesidade de Galicia de ter unha voz sen tutelas nin ataduras que nos represente en Madrid. Queremos formar parte da orquesta que determina e toca a música e a sinfonía que se escoita en España. E vou me pedir para En Marea ser a familia dos instrumentos de vento. Imos levar o vento do mar Atlántico a Madrid, desde aquí, e a nosa voz. Comento de paso, podemos levar tamén un pouco de cheiro da celulosa, como seguimos chamando en Pontevedra. Desde aquí, declaramos a nosa intención de recuperar a voz das primeiras persoas, mulleres, para máis datos, mariscadoras de placeres, que se puseron a instalación da fábrica de Ence no que era o seu centro de traballo, as marismas de Lourizán, e que sufriron a represión por defender un banco marisqueiro único no mundo, que representaba a maior riqueza ambiental e económica de Pontevedra. Riqueza destruída por a instalación da fábrica de Ence, que fraudulentamente hai dous anos recibiu unha prórroga que condena prácticamente a cadea perpetua a nosa ría. E quero facer unha pequena reflexión sobre estes 60 anos, algo máis de 60 anos que leva a fábrica de Ence en Pontevedra. Deses 60 anos, 20 foron nos anos escuros da dictadura, pero outros 40 foron en democracia, e deses 40, 25 anos, máis do 50%, quen ocupaba a Palacio da Moncloa, quen era presidente do goberno, era unha persoa do Partido Socialista. Señores do Partido Socialista, señores, perdonen, pero non me fío, porque a fábrica non se ve para a árbore que está aí detrás, pero sigue aí. Para que non nos siga apestando, necesitamos unha forza que incline a balanza cada os intereses do país, de Pontevedra, da Ría. Esa forza imos ser nós, En Marea. Somos as que imos levar a voz desas mulleres, precursoras do 8 de marzo, e de outras mariscadoras de distintas cofradías que nestes momentos están padecendo a injustiza de que se está incrementando desmedidamente as súas cotas de cotización á Seguridade Social, o que pon en risco o seu traballo. E tamén das redeiras que hoxe nos enteramos que lles negan a rebaixa da idade de xubilación porque din que ningunha delas morreu no seu posto de traballo. Outra nova resposta de discriminación de xénero, porque os homes que traballan reparando os aparellos sí que teñen esa rebaixa. Porque o que pasa aquí das redeiras, das mariscadoras, sabémonos nós. En outros sitios de España creo que non se vai mariscar nin hai redeiras. Tamén en outros sitios de España non teñen a distribución que temos as cidades como a de Pontevedra e todas as de Galicia. Temos un núcleo de cidade e temos un montón de parroquias con unha estrutura eminentemente rural que nos rodean. Tamén as parroquias en estes momentos de Pontevedra e moitas no futuro están padecendo unha agresión ambiental. Aquí se nos destrozaron o Monto da Fracha. Ahora amenazan as parroquias de Seve, de Verducido, de Bora, de Cerponzóns. A A57, esa barbaridade de autovía que pretenden facernos que cruce a Francia Atlántica cando xa temos unha AP9 que vai paralela a ese percorrido que pensan facer, pensamos que non ten sentido. Señoras e señores, outra vez do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego que están apoyando a construcción desa autovía, non ten sentido. Entendemos que iso hai que parar, porque tamén temos esa AP9 con que está orzamentado para a A57, daría para o rescate público da AP9, para a supresión das peaxes, incluso daría para mellorar a calidade de vida das parroquias, da xente das parroquias, moito máis das mulleres, que sempre somos as máis perxudicadas en tantas cousas. Son as que se encargan, como nos encargamos en moitos casos, do cuidado dos nenos, dos maiores, da casa, e indo por riba no rural, son as responsables das tarefas do campo e do cuidado do gando. As mulleres temos moito camiño que percorrer en dereitos, as do mar e as do rural, moito máis. Ause, e aquí comprometémonos na defensa dos seus dereitos. Moitas grazas. Doulle paso. Paso a Silvia Díaz, candidata para el Marco por Senado.
chegamos coa forza toda da, do temporal. Dixo Peque, eu son Silvia Díaz, son candidata ao Senado e son tamén portavoz da, do Partido Municipalista Avante Poio. E como portavoz de Avante Poio e como veciña de Poio, decir que para nós é unha oportunidade formar parte desta candidatura e poder integrar este equipo que está formado non só polos nomes dos que aparecemos na papeleta, senón por moitos homes e mulleres, pontevedreses e pontevedresas de nacemento, de corazón e de convicción, que están dispostos a poñer todo o seu esforzo e toda a súa capacidade, que non é pouca, para conseguir que a vontade da cidadanía galega teña presencia, este representada, teña voz, peso propio e peso específico nas Cortes Xerais do Estado. Unha voz, a voz de En Marea, que falará únicamente en nome do interese nacional do noso país, porque como forza política propia, as nosas decisións e as nosas actuacións non van estar subordinadas a ninguén, non van estar subordinadas a ninguén máis que a sociedade galega, porque a única orde que acatamos vai a ser a orde da confianza que os votantes depositen en nós. Queremos, canta máis forza, mellor en Madrid, queremos que a forza da marea chegue ata a meseta, porque queremos poñernos a traballar de inmediato en disipar calquera amenaza que este sobre os avances que as reivindicacións sociais e que a loita nas rúas lle custou tantas décadas conseguir, os avances conseguidos polos colectivos LGBTI, os avances conseguidos polo feminismo, os avances que se conseguiron para as persoas con diversidade funcional, os avances do feminismo, por suposto. Queremos poñernos a traballar de contado en afondar neses avances, neses dereitos, en implementalos na sociedade para conseguir unha sociedade máis diversa, máis integradora, máis igualitaria, máis solidaria, máis ecoloxista, en definitiva unha sociedade máis solidaria e máis xusta. Agora que estou aquí con Peque, con Manolo, con Luís e con Iris, quero aproveitar para recordarlles que tendes xa marcada unha cita no calendario en Poio, porque temos que continuar a falar dos accesos de Poio a AP9, temos que falar da transferencia da AP9, temos que seguir falando tamén da cantidade de mozos e mozas de Poio que están na diáspora intentando labrarse un porvir fora do noso país, porque os índices de desemprego na nosa comarca son unha auténtica lacra, como é unha lacra tamén as condicións nas que están as persoas empregadas. Vamos a empezar polo aire. Temos que falar, xa o comentaba Peque, do coeficiente reductor das redeiras e das mariscadoras e de outros asuntos como a gravísima situación que temos en Poio coa sanidade pública, pero deste tema, tendo aquí unha persoa que sabe tanto disto como é Manolo Moreira, prefiro que sexa el o que colla testigo, e a el llevo a pasar a palabra. Moitas gracias. Boa tarde. Ben, pois efectivamente eu son Manuel González Moreira, Manolo Moreira, son médico de atención primaria na sanidade pública e participo desta candidatura de En Marea, fundamentalmente porque En Marea naceu como unha organización radicalmente democrática, nacional e social, con un obxectivo que é ampliar dereitos da cidadanía. Ese é o obxectivo polo que vamos a traballar nesta candidatura. E para ampliar dereitos, o que temos é que reclamar xustiza social, temos que reclamar igualdade real para construir un país de todas e para todas, temos que reclamar unha fiscalidade xusta, solidaria e redistributiva que garanta unha renda básica para garantir tamén unha vida plena e digna. Tamén reclamamos unha educación pública como un investimento de futuro e políticas de atención á dependencia. E tamén defendemos os dereitos da comunidade LGTBI. E como non, o dereito a unha vivenda digna onde poder facer efectivos todos estos dereitos. E deixo para o final o dereito a unha sanidade pública universal, gratuita e de calidade. Ese dereito á sanidade pública, que ten que ser unha sanidade pública financiada
cos impostos, con esa fiscalidade xusta que comentaba antes, onde quen teña máis cartos terá que pagar máis impostos que pagarán a sanidade. E non como agora, que todavía non fomos capaces de tirar abaixo esos copagos e repagos, que o que son un imposto a enfermedade das persoas que máis sanidade necesitan, que son as persoas maiores, os enfermos crónicos, e que o que están aí pagando con ese copago e repago, esa parte da sanidade, que as grandes rentas do capital non pagan a través dos impostos. Entón, nos reclamamos que esa sanidade teña ese carácter de financiamento estrictamente público e rematar con ese imposto a enfermedade. Tamén reclamamos que esa sanidade pública sexa equitativa. Isto quere decir que todas e todos temos que ter o mesmo dereito, en igualdade de condicións, para acceder aos servicios sanitarios. Iso no noso país non é fácil. Temos a estrutura territorial que temos, e en esa estrutura territorial xoga un papel moi importante a atención primaria. Necesitamos unha estrutura forte de atención primaria, porque os centros de saúde contribuyen a vertebrar o territorio. Se retiramos e pechamos os centros de saúde para centralizálos, que a política que compre os que teñen interés en privatizar a sanidade pública, se permitimos eso, estaremos contribuindo a desestructurar todavía máis o noso territorio. E como sabedes, a nosa atención primaria está sufrindo nos últimos anos unha tremenda agresión. Estos días está convocada unha folga na atención primaria, os días 9, 10 e 11, como en Marea apoyamos esa folga porque creemos que hai motivos para manifestar o noso desacordo ca política sanitaria do Partido Popular. E pedimos á cidadanía que apoie as movilizacións que se convocan no contexto desa folga, que será, rematará o día 11 con unha concentración na Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela ás 11 da mañán. E para garantir que estos dereitos son realmente efectivos, desde Madrid teremos que demandar un financiamento axeitado para a nosa sanidade pública que teña en conta as necesidades reais da nosa sanidade, e somos nós quenes mellor a coñecemos, pero tamén que se derrogue a Lei 1597, unha lei que puso en marcha esas novas formas de xestión, que nin eran novas, nin eran de xestión, eran formas bellas de privatizar e de pasar o noso dereito á saúde, convertir en un negocio duns poucos. Pois pedimos que se derrogue esa lei que, por exemplo, permitiu a construción do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo e que estuvo a punto de permitir que se fixera aquí o Hospital de Monte Carrasco, pero afortunadamente as movilizacións da cidadanía de Pontevedra impediu que se levara adiante ese hospital. Tamén pedimos a derrogación completa e a desaparición dese Real Decreto Lei 16/2012 que rematou coa universalidade que agora acabamos de recuperar, pero que todavía están en vigor aspectos lesivos dese Real Decreto Lei que siguen permitindo os copas. Próximos dous diputados, entendo. Tres. Estaba agora, cando escoitaba a Peque, decía que íbamos a ser unha orquestra, ¿no? E que íbamos a ser o vento. Eu creo que tamén vamos a ser a percusión, que leve o ruido e que leve as ganas de cambiar as cousas. E que poña a todos patas arriba, entendendo poñer as cousas patas arriba, en poñelas ao servicio da xente. Poñelas ao servicio das persoas, que somos diversas e somos diferentes, e iso é moi bonito e moi necesario. Eu son Iris Malvido, son a candidata de Marea pola provincia de Pontevedra e son a persoa máis nova que encabeza unha lista para esta provincia. De feito, son a única persona nova que encabeza unha candidatura pola provincia de Pontevedra. É unha aposta clara a de Marea polas mulleres e pola mocidade, dado que nós somos reflexo da sociedade e somos reflexo do 8M, que reclamou unha igualdade real e tamén das diferentes manifestacións que hubo a favor do medio ambiente, non só estes últimos meses, sino tamén no nunca máis. Eu formo parte desa xeración que no nunca máis saiu a facer unha cadea humana a costa da morte porque non quería que o prestix e o chapapote chegase ás nosas costas. Seguimos reclamando eso, seguimos reclamando que enceste fora da ría, porque estamos moi concienciados e queremos un mundo ecolóxico. Ademais, somos persoas normais, quer dizer, somos persoas que formamos parte da realidade, viñamos participando en diferentes movimentos sociais, movimentos políticos, pero non deramos o paso, nunca estuveramos tan expostas como estamos agora mesmo. E o facemos porque creemos que é importante que haxa persoas reais, con problemáticas reais e con solucións tamén reais dentro da política, dentro das institucións. Eu formo parte da chamada xeración Xabarín. Somos unha xeración que está moi formada, de feito se di que somos a xeración máis formada de historia. Fixemos carreiras, fixemos formación profesional e, sin embargo, cando rematamos, nos atopamos con a situación de inestabilidade, nos atopamos con a situación de precariedade. E
De feito, as estadísticas están mostrando que o que marca a desigualdade hoxe en día é o momento no que tú te incorporas ao mercado laboral. É dicir, as persoas que, como a min, nos incorporamos ao mercado laboral fai 4 anos, cando rematamos a carreira e cando rematamos o noso máster, nos incorporamos a un mercado laboral precarizado, con altas tasas de temporalidade, con altas tasas de parcialidade, con salarios que non chegan ao salario mínimo interprofesional. E iso non é xusto. Incorporarse ao mercado laboral precarizado non é xusto. E non é xusto porque Galicia é moi rica. Non é xusto porque Pontevedra é inmensamente rica. Ten moitísima riqueza este territorio. Ten moitísima riqueza porque temos mar, e temos industria, temos pesca, temos mariscadoras, temos moitísima industria. Temos industria tamén na terra, temos cultivos, temos gandeiría, pero tamén temos un tecido industrial. Tecido industrial que é o motor social e económico de Galicia. Tecido industrial que é o sector no que maior destrucción de emprego existe. E isto é o que está provocando a situación de precariedade que vivimos as persoas mozas. E a causa é clara. A causa é unha deixadez política de determinadas persoas que levan demasiado tempo participando pero non facendo o seu traballo. A causa é unhas reformas laborais que aprobaron non só o PP, senón tamén o PSOE, e que están provocando que as persoas como a min non teñamos futuro. Que as persoas mozas sexamos o futuro sen futuro. E nós non queremos eso. Nós queremos ser o futuro e ter un futuro digno. É por eso que non nos resignamos, é por eso que as persoas como a min damos un paso adiante, porque queremos cambiar o Congreso, queremos dar un xiro de 365 grados, queremos movelo todo, queremos, basando nos principios de Marea, cambiar as institucións. Cales son os principios de Marea? Pois está claro, crear maiorías progresistas que permitan cambios sociais, como é o aumento do salario mínimo interprofesional, que permitan tamén cambios laborais, como é a derogación das dúas reformas laborais, que permitan un marco galego de relacións laborais donde as tomas de decisión as tomen as traballadoras e os traballadores que están aquí. Que poñan ademais o foco nas necesidades e os intereses das galegas e dos galegos. E, por suposto, que garanticen un proceso democrático, dado que é necesario que a xente participe, que este implicada nas tomas de decisión. É necesario que as galegas e os galegos estemos onde se toman as decisións estratégicas. Somos o único partido que fixo primarias abertas. Somos democráticos e somos e estamos pensados por e para Galicia. Queremos que xerar riqueza, queremos xerar aquí, queremos un futuro indigno. Somos persoas reais, con problemas reais e con solucións reais. É a hora do planeta, é a hora das mulleres, é a hora das persoas. Hai Marea. E deixamos con Luis Villares, voceiro de Marea. Que tal? Boa tarde, amigas, amigos. Está o día frío, pero está o corazón quente, así que vai ser moi fácil rematar esta presentación ca mellor candidatura. Ca mellor candidatura. Pode haber outras, pero esta é a mellor. E agora demostrarei por qué. Mirade, acabamos de saber fai unhas escasas horas que a Diputación Permanente do Congreso dos Diputados acaba de aprobar 6 transferencias para a Comunidade Autónoma do País Vasco. 6 transferencias, entre elas unha autopista. Unha autopista como a AP9. O que pasa é que esa autopista está no País Vasco, non está en Galicia. 6 competencias. Durante todo o período de goberno do Partido Popular no Estado, o número de competencias transferidas a Galicia foi 0. 0. Durante todo o período de goberno de Núñez Feijóo, e xa vai unha década ominosa de transferencias 0, o nivel de autogoverno para o noso país incrementouse en 0 competencias. Por lo tanto, esta mañá acabamos de vivir unha goleada dun 6-0. Un 6-0, por unha razón. Porque hai un bo equipo negociador, neste caso no País Vasco, e hai un mal equipo neste momento representando o noso país. É necesario que o noso país, é necesario que nas eleccións do día 28 de abril o equipo da selección galega seña o mellor equipo, un equipo que seña capaz de sumar para todas e para todos sen restar para nós mesmas e para nós mesmos. E iso que fará o equipo de En Marea a partir do día 28 de abril. Porque tuvemos esta mañá un Congreso dos Diputados onde o Partido Socialista e o Grupo de Podemos votaron a favor dunhas transferencias para outra comunidade autónoma cando non foron quen de compoñer unha maioría para votar a favor da transferencia da AP9. E agora virá o Partido Popular a facerse os indignados.
que o que se mellor se es da facer cando non gobernan, indignados por aquelas decisións que se esqueceron de tomar cando tiñen responsabilidades de goberno, pero que agora que están na oposición porque nos os mandamos por corruptos, recordan con finxida indignación. Pois ben, non é o momento da indignación, para eles é o momento da resignación, porque non fixeron o que tiñan que facer cando era o momento de facelo. E agora o reclamo cidadán que sigue presente arredor dunha serie de investimentos, arredor dunha serie de competencias que nos pode facer vivir mellor, eles e elas non están en condicións de facelo, e non están en condicións de facelo porque non teñen credibilidade. O Partido Popular non ten credibilidade para pedir o traspaso da AP9 nin para facerse indignado porque eles votaron en contra na mesa do Congreso cando tiveron oportunidade de votar a favor. E o Partido Socialista, co apoio de Podemos, tampouco ten credibilidade porque nos seus orzamentos para 2018 non estaba prevista a transferencia da AP9, a pesar de que isto estaba presentado tamén como En Marea no Congreso dos Diputados. Nen Partido Popular antes, nen Partido Socialista con Podemos despois. Nos queremos sumar sin restar para nós mesmas, sin restar para nós mesmos. Por eso queremos levantar ese 6-0 en materia competencial. Por eso queremos competencias que xeneren máis benestar no conxunto da nosa cidadanía, que contribúan á cohesión territorial do noso país, tanto no eixo atlántico como no interior, e que neste caso se traduce nunha competencia moi concreta. Era posible se houvese unha axenda galega do cambio que fose cumplida polos que tiñan o deber de articular unha maioría no Congreso dos Diputados, que hoxe estuvésemos disfrutando de melloras para o noso país, que serían tamén melloras para o conxunto da cidadanía tamén do Estado. E non a estamos disfrutando porque non houve axenda galega que se pudese facer valer, salvo aquel voto de dignidade que a diputada de En Marea, Alexandra Fernández, fixo valer no Congreso dos Diputados. Este espírito dese equipo que suma para todas e para todos, sin restar para nós, é o que estará o día 28 de abril presente no Congreso dos Diputados. Decimos sumar para todas e para todos porque o voto de En Marea foi decisivo para acadar a maioría absoluta para desplazar das institucións os que estaban saqueando a maus cheas, como facía o PP no caso Gürtel. Porque En Marea deu un voto que foi decisivo para acadar a subida do salario mínimo interprofesional, para renovar as pensións conforme establecía o artigo 50 da Constitución, e polo por tanto, ampliando dereitos e ampliando benestar por o conxunto da cidadanía do Estado español, porque En Marea quere participar da gobernabilidade do Estado. Nós queremos ampliar dereitos para toda España. Nós queremos participar dunha maioría de progreso en clave social e en clave democrática. Pero sumar para todos os demais non significa restar para nós. Por esa razón, non somos a única forza política galega con representación no Congreso dos Diputados e con representación que esperamos e esperamos con humildade reforzar a partir do día 28 de abril, que dicimos alto e claro, sumar para todas e para todos sin restar para nós. Temos o mellor equipo, temos a mellor selección para o noso país para estar presente a partir do día 28 de abril como estamos xa presente no noso país e en cada un dos concellos de Galicia e singularmente hoxe que é a presentación na cidade de Pontevedra, nesta cidade e nas mareas da ría de Pontevedra. Moitísimas grazas con todas e con todos vos. Hai Marea.